4 sería outra moción presentada polo grupo de Terra Galega pedindo o apoio para os puntos de atención continuada dos Sergas. Exposición de motivos. Os PACs, puntos de atención continuada do Servicio Galego de Saúde, Sergas, distribuídos por toda Galicia, prestan asistencia sanitaria en horario comprendido entre as 3 da tarde e as 8 horas dos días laborables e 24 horas, domingos e festivos. As condicións de traballo regulanse pola Orden 4 de xunio de 2001, pola que se publican determinados acordos sobre a ordenación á provisión de postos de traballo e condicións de traballo e retributivas no ámbito da atención primaria dos Sergas. Fai máis de 10 meses os traballadores dos PAC presentaron por escrito aos Sergas unha táboa na que se recollían as necesidades deste colectivo para poder realizar o traballo en condicións de seguridade e coa suficiente calidade asistencial e solicitando a recuperación de dereitos contemplados na orden que regula as condicións de traballo dos PAC. As reivindicacións do colectivo son as seguintes: equipos paritarios de enfermería e persoal médico, revisión dos plans funcionais de cada PAC para dotar as necesidades actuais en cada centro, cumprimento das normativas europeas de tempo de traballo, dotación de equipos de protección individualizados segundo se recolle na Lei de Prevención de Riscos Laborais, cómputo real de xornada realizada a manter as 1.451 horas de xornada efectiva que non lles apliquen a penalización en situación de incapacidade temporal e permiso de condición comunidade. Eliminación dos obxectivos ou ítem de derivación dos doentes do PAC derivanse doentes por patoloxía e non por número. Exiximos o pago inmediato do 100% dos complementos de festividade con autoridade congelados desde o ano 2010, abono de dietas en domingos e festivos por comida e cea, elaboración de calendarios de traballo dando prioridade ao persoal do PAC. Tras a convocatoria da Comisión Técnica, varias reunións nas cales, os Sergas, non achegou ninguna proposta solucionar e corrixir as demandas presentadas e os traballadores dos PAC vimos na obriga de ir a unha convocatoria de folga para que as súas reivindicacións xustas e básicas sexan escutadas. Despois dun mes desde a convocatoria da folga, os Sergas fai aí os xornos aos problemas dos e das traballadores dos PACs, coa repercusión negativa ás carencias nos PACs teñen sobre a saúde aos usuarios destes servicios. Por todo ello, propónse ao Pleno do Concello de Alto Dobrado facendo o seguinte acordo: instar a Consellería de Sanidade e aos Sergas a negociar cos traballadores e traballadoras da sanidade pública as demandas laborais e asistenciais presentadas polo colectivo. Evidentemente, nesta moción estamos de acordo, non só estamos de acordo, senón que estamos participando en todas as movilizacións nesse aspecto. Pero eu creo que se trata de un problema moito máis global. Eu creo que o problema de sanidade en esta comunidade, pois, tal como se está vendo todos estes días na cantidade de protestas que está habendo, é moi claro. Eu creo que está primeiro o señor presidente da Xunta a que diga públicamente se interesa a sanidade pública ou non, porque algún xo cuestiona, non. Entonces, se realmente te interesa, pois terá que poñer os investimentos necesarios non só para os PACs, sino para todo. Cando se fala de investimentos necesarios, hai que falar de personal para todos os servicios, hai que falar de formación e hai que falar de recursos. E, desde logo, a política dos recortes está visto e está denunciada que está matando, por tanto, debería ser o primeiro que ten que decir este goberno. Nós, lógicamente, apoiamos a moción, pero nos gustaría que fora redactada neste sentido, de unha aposta pola sanidade pública cos elementos básicos que é o investimento. Se non hai investimento para todos os sectores e información, lógicamente, deixar marchar os médicos durante 6 anos e agora decir que hagan un MIR especial, me parece que é non é estar na realidade do que está pasando en sanidade. Engadería eso, vamos, de leválo a nivel global do que está pasando en sanidade. Ten a palabra aquí popular. O que está pasando en sanidade non é exactamente eso, senón que o tema do PAC, de médico de atención primaria, que agora non hai, é un problema a nivel nacional, porque non se crean plazas MIR. Agora mesmo, precisamente, o presidente da Xunta está reclamando que se faga outro MIR, que se convoquen máis plazas de MIR, entonces, tendo máis plazas de MIR
especialistas, pois é como lógicamente se podía atender a demanda. Non quero dicir que todo o que piden os profesionales, pois estamos completamente de acordo de que o reivindiquen, pero o problema non é só a nivel da Xunta, senón que ven a nivel nacional, como é ben sabido. Se non se crean plazas de MIR, pois evidentemente non se cubren os servicios. E non o cubrir os servicios, pois é o que pasa cos pediatras, e é o que pasa cos médicos de familia, e é o que pasa con todo o tema das plazas agora de atención primaria. Pero, bueno, o sea, que a reivindicación dos profesionales, por supuesto, que nós estamos de acordo de que por supuesto, que andaran a cabo e que solucionen o tema. Sí, sí. Estou de acordo, Ramón, en que se pode compartir as culpas, pero desde logo os últimos 10 anos neste aspecto, e en Madrid estuvo tamén quen estuvo, e a xente que marchou para fora e as plazas que non se cubriron trouxeron estas situación que estamos vivindo agora. Non se pode mirar para outro lado e hai que dar unha solución que tiña que vir moito de antes. Agora mismo non hai que darlle a culpa ao tema de Madrid, que eso gobernaron uns, gobernaron outros, e todos teñen a gana. Cada paso disminuyen as plazas, en vez de crear máis, disminúyenlas. Me parece moi ben, pero os 1000 que temos fora, se estuveran aquí, se vai vostede a Portugal ou a Inglaterra, pero non imos entrar nese... Agora, lógicamente, hai que crear plazas, e me parece ben a iniciativa, pero é un proceso que se alonga e que hai unha solución de recursos ao problema da sanidade, porque é moi grave. Por lo menos é unha das preocupacións que socialmente está máis sensible, máis na rúa. Entón, apróbase a moción. E la redacción final, como quedaría entonces? Na redacción incluímos recursos para todos os servicios, queda como PAC. Non, a moción ven co do PAC, entonces habrá que falar do PAC só, non podremos falar agora, senón habría que hablar do médico de atención primaria, transaccionar a... O sea que se vota como PAC, se non se acepta a transacción, pois... É que a moción é como PAC. Xa, podemos chegar a un acuerdo na redacción. Non se vai a... Que? Transacción la acepta o Grupo Popular. A transacción non podes fazer outra moción sen ningún problema. Non, xa, acepta outra de todo referente a atención primaria, bien, pero o tema é o PAC, outro tema distinto é o tipo de atención primaria. O PAC é un punto de atención continuada. Sí, pero nós legalmente podemos facer unha transacción co Grupo de Terra Galega para facer outra redacción, se eles están de acordo e se aproba o texto. E se non, pois queda evidentemente como está. Non haxa problemas, queda como está, para xentese outra, non hai problema. As condicións son distintas. Vai tenerse o tema outro día ao pleno e agora se vota entonces o problema dos puntos de atención continuada e por maioría, por unanimidade.